Boa tarde. Boa tarde a todas e todos. Moitísimas gracias pola vosa presencia neste pequeno acto de solidaridade internacionalista. En principio, a quen vou dedicar as primeiras verbas é a dos compañeiros recentemente finados, un socio militante histórico e comprometido, Xoán Gil, que coido que moitos de vos o coñecechedes, morreu repentinamente nunha das terras que el máis amaba, en Cataluña, e despois tamén a un compañeiro do consulado, un home atentísimo, bondadoso, como houbera, e que tamén un día despois da morte de Xoán pois faleceu Paco do consulado. Entón pediríamos un minuto de silencio en honor a estes dous compañeros. Sempre, compañeros. Bueno, como isto ante todo é unha reunión de confraternidade entre internacionalistas, o que hai que falar entre nós e demais, os pequenos discursos ten que ser libres. Eu simplemente decirvos, indudablemente, se me permitides, gracias a todos os socios por seguir sendo socios da Asociación Galego-Bolivariana Hugo Chávez, e que sigamos levando con moito honor e nome dese gran revolucionario. Gracias aos compañeros e compañeiras do resto dos colectivos que sempre estades aí presentes, e decirvos que alerta, porque o ataque non para, continúa. Indudablemente está, igual que Cuba, o Caribe está moi poucas millas do gran imperio depredador e asesino, e a sobrevivencia non é fácil, os ataques serán continuos. Nada, de seguido paso a palabra a nosa cónsul Mónica. Gracias por estos espacios de compartir, de reflexión también, de acompañarnos en el dolor, en las ausencias de los camaradas que ya no están, que han dejado parte de su vida en los espacios de revolución, de entrega para con Venezuela. Y bueno, hoy en la tarde, de manera de reflexión, sentada recordando que teníamos hoy este encuentro, recordaba los 2 años que ya por mi parte estoy acá, y ya el equipo como Carolina y O'Brien, que trabajan en el consulado, nos están acompañando, y cuántas cosas se han hecho a través de esta organización Hugo Chávez y a través de cada uno de los líderes de las organizaciones de representaciones internacionales que tenemos acá para con Venezuela. Yo creo que debemos sentirnos con ese pecho infladito, orgullosos de tantas cosas
que se han visto a nivel mundial de lo que puede hacer Galicia como camaradería, como grupo, como solidaridad internacional. Son tantas y tantos resultados que han dado que de verdad felicitarlos y sentirnos honrados por este apoyo que nosotros recibimos como Venezuela es muy poco para nosotros. Son palabras que quedan cortas. Y ante estos momentos de dificultad que estamos viviendo en el país y ver que están ustedes aquí con nosotros, que nos apoyan, que están día a día y que nos dicen sí se puede, estamos con ustedes, que necesitamos, hay que agradecerles. Espero que el año 2017 sea mejor en consolidación de estas fuerzas solidarias que tenemos nosotros acá con ustedes y sea mejor para nuestro país y que tengamos muchas más expectativas, muchos más trabajos y muchas más cosas que hacer en conjunto. Gracias a ti, Alfonso, por ser la cabeza de esta organización y a cada uno que los representa. La verdad que nosotros en nombre del consulado nos sentimos apoyados y nos sentimos en familia aquí con ustedes en Galicia. Dixo que se alguén quería decir unhas palabras sería unha descortesía, estando aquí a señora cónsul de Venezuela e outras persoas do seu equipo diplomático non decir unhas palabras, sobre todo eu, que son neste momento a persona máis nova que hai aquí. E, polo tanto, en nome da xuventude quero falar. En todo caso, falo en nome desta asociación solidaria con Venezuela. Alfonso recordounos o nome de dous camaradas que nos acaban de deixar, pero eu, como son tan novo, para que vexades, teño as características propias das persoas novas. Son ingenuo, son simple, e pensei que os camaradas que acababan de deixarnos eran Fidel Castro e Marcos Ana. Bueno, cando un é novo, e quen fora mozo e non fora tolo, como decían na miña aldea cando eu estaba aprendendo a falar o galego. Claro que os camaradas que citou Alfonso non son máis que Fidel e que Marcos Ana, pero tampouco menos. Para eso somos comunistas. E creo que cando ainda estamos diante das cinzas quentes do gran poeta, do gran dirixente, non está de máis falar dos dous. Aproveitando que eu acabo de ter unha conversa con quen manda, polo menos en min, que é a secretaria xeral do Partido Comunista de Galicia, que acaba de desaparecer. Está aquí. Estivemos a falar de que, bueno, quizáis non inmediatamente, non axiña, pero canto antes vamos facer un acto, a ser posible en Santiago, a ser posible mayúsculo, a ser posible grande, a ser posible xigante, a ser posible inxente, de homenaxe a Marcos Ana e a Fidel. Non sei se nese acto se poden xuntar estas dúas grandes personalidades, porque claro, desde o punto de vista organizativo e operativo, o Partido Comunista tampouco ten 400 persoas dispostas a dedicarlles horas e horas a organizar un acto. Xa sabemos que, bueno, que os recursos humanos son limitados e moi probablemente Eva, Rubén e outros teñen que asumir, porque as circunstancias son como son, responsabilidades excesivas e agora van ter que asumir unha responsabilidade máis. Sin faltarle o respeto aos camaradas que foron mencionados e aplaudidos, quizáis aquí hai persoas que son algo máis novas que a min, tendo noticia, calquera delas, de Fidel Castro, quizáis de Marcos Ana non se ten a debida noticia. Marcos Ana é unha das figuras fundamentais da historia da humanidade. Non é porque fose militante do Partido Comunista, porque tamén o Partido Comunista ten habido canallas,
e ten habido tipos mediocres, e ten habido tipos aproveitables, non? Non é grande por ser do Partido Comunista, é grande porque el fixo grande o Partido Comunista, e el fixo grande a humanidade é grande porque existen seres humanos como Marcos Ana, militen ou non militen no Partido Comunista de España. Marcos Ana é o caso de prisión máis lonxeva na historia do século XX mundial, despois do caso Mandela. Mandela 29 ou 30 anos e el 23 anos. Entrou aos 16 anos e saiu aos 41. El sempre dicía que tiña 23 anos menos porque el entendía que a vida era importante na medida en que existía na túa existencia o amor, e el coñeceu o amor en decembro do ano 41. Podría contarnos a historia, que é unha novela exemplar que foi contada en Hermano Lobo no ano 76 polo propio Marcos Ana, pero eu oí a versión completa en Moscú nada menos en xullo do ano 1962 porque asistín con el e con Salvato, a que coñeceu Luís, e co poeta José Agustín Goitisolo, non se confunda con o novelista Juan Goitisolo, a un congreso da paz a Moscú. Polo tanto, Marcos Ana, que ia facer Almodóvar unha película, pero morreu Marcos Ana e a película non se fará, porque Marcos Ana, despois de sair da cadea, que debía de ser alguén que estivese permanentemente en controversia con todo e con todos, eu creo que a palabra odio non a sabía escribir. Tiña que buscala no dicionario. A palabra rencor tamén a tiña que buscar no dicionario. E iso que a vida foi dura, e a vida foi injusta con el. Bueno, está sendo o comunista. Os comunistas, na medida en que somos grandes, é que somos fraternos. Ainda discrepando dos nosos dirigentes, da nosa organización, ou ainda tendo matices moi distintos, pero o comunismo é a fraternidade. Se non hai fraternidade, non hai comunismo. Nós o que queremos é o ben común. E nós o que queremos é que algún día as circunstancias da sociedade nos permitan vivir coa debida bondade, coa debida solidaridade, nun mundo gobernado por diñeiro, pola codicia, polo imperialismo, polos poderosos, evidentemente. A sociedade é tan injusta que temos que defendernos dela e temos moitas veces que delinquir. Leis hai uns ricos e os pobres favorecen. Eso dicía Carlos Enrique, que por certo non era un revolucionario. Temos que vivir nun mundo onde hai este tipo de leis. Fidel Castro. Claro, o partido ten que facer unha homenaxe, pero unha homenaxe a ser posible en Balaídos. Pero bueno, en todo caso conformámonos o teatro principal que non podería ceder Martiño Noriega, o actual alcalde de Santiago. Para decir unha cousa moi elemental, era un dictador Fidel Castro, e eu que penso facer unha louvanza de Fidel Castro, dicen, sí, era un dictador, non tanto como Obama, xa non digo Trump, porque no binomio igualdade e liberdade, en Cuba ninguén pasa fame. En Cuba, no ano 2000, chantaron 200 pancartas por toda a xeografía da illa que decían: esta noche, en el mundo, 400 millones de niños duermen en la calle. Ninguno es cubano. É certo que en Cuba hai deficiencias. É certo que en Cuba hai moitas veces escasez. É certo que a liberdade de expresión tal como entendemos aquí, pero no binomio igualdade e liberdade, que nos pode decir Rajoy, Ana Pastor ou calquera destes? Que fan vostedes polos parados? Que fan vostedes polos indigentes? Que fan? Pero chamanlle dictador a quen sabe que a liberdade de expresión movida desde Miami, movida desde Washington, movida por certas formas reaccionarias, pode botar abaixo todas as conquistas que no ámbito social, que no ámbito sanitario, que no ámbito educativo se fixeron. E nós temos que ser conscientes que a liberdade de expresión ali non era como aquí, pero ali non hai indixencia. Ali desapareceu por primeira vez en Latinoamérica o analfabetismo. Temos que darlles tantas leccións a partir de Fidel. Tamén se condenaron a pena de morte a persoas
que ao parecer eran traficantes, pero a canta xente se condena a pena de morte sin ter un xuicio previo, porque os indigentes aos que eu dou 20-30 céntimos no bairro de Tei todas as mañás, se cada un a quen lle din 50 céntimos esta mañán está xa morto de frío. Que non matou? Matou o Fidel Castro. Por lo tanto, temos que levar con orgullo a nosa condición de comunistas, con orgullo e con sentido crítico. Tampouco os comunistas somos perfectos. Hai unha cousa na que os comunistas deberíamos ser sempre perfectos, ser fraternos. Un camarada é sempre sagrado, é alguén que está no meu ideal, pero alguén co que podo estar en desacordo nunha cuestión política. O que hai é que discutila, pero a fraternidade debe de quedar sempre aí. Por lo tanto, unha vez máis, un aplauso para os camaradas que xa antes foron aplaudidos, e para dous camaradas máis, como eran comunistas, pois tampouco eran máis que os demais, Fidel Castro e Marcos Santos. Quería decirle a señora Cónsul e as persoas do seu equipo que quería falar tamén desde a miña condición profesional, que son filólogo. Cando un amigo meu, que foi o Dr. García Sabel, no ano 57, foi a Venezuela, e díxome: que libro queres que te traia de Caracas? E díxome: a gramática do gramático máis importante que deu a lingua española, Andrés Bello. Por lo tanto, a miña vinculación a Venezuela é tamén filolóxica e gramatical. Viva a Revolución Bolivariana, viva la Revolución Cubana, viva. Hay que cantar.